Olá, António Pombo. Bem-vindo ao Passos do Caminho, um projeto do Caminho de Santiago para o Caminho de Santiago e é um prazer tê-lo aqui como convidado para falarmos do Caminho de Santiago, que é algo que nos une. Muitas graças, muito obrigado por aceitar. Obrigado, obrigado a ti. Então, Antão, fala-nos um pouco de como começou a tua história no caminho. É quando nos tempos em que tu e José de la Riera, Ancedes, Elías Balinha y otros tantos que hicieron tanto por el camino empezaron con esta cosa que es tan especial para nosotros. Ben, pois a historia foi diversa, con conexións ao longo dos anos, non? A historia persoal comezou no ano 1984, xa choveu dende entón, e daquela decidimos tres amigos facer unhas ferias diversas do habitual. E en vez de ir co resto dos universitarios, segundo de carreira, despois de estudar ese ano Historia medieval, Arte medieval, o Camiño de Santiago e as peregrinaxoes tamén, que daquela non existían prácticamente, estaba todo parado, morto na cidade, non había peregrinos, chegaban 20, 30 ao ano, con isto xa o digo tudo, Sí. sabémolo agora, daquela non sabíamos cantos chegaban, e decidimos facer unhas ferias distintas, inspiradas un pouco por aqueles estudos que tiveramos ese ano, que nos chegaran pois ao fondo de que nos gustara todo este mundo medieval, un pouco unha idea un pouco romántica, non? De facer unha viaxe cara ao pasado, pensando sempre na peregrinación medieval, e facer o Camiño de Santiago, daquela non a pé, senón máis ben como cabaleiros, ou seña, en bicicleta. Pero comezando, sí, máis aló do Pirineo, non? Alén do Pirineo, para cruzar o Pirineo o primeiro día, porque pensábamos que era unha experiencia moi gratificante esta de cruzar as montañas, unha primeira barreira, comezar con ganas. Entón, fixemos o camiño, e ao chegarmos ao Sebreiro, na Galiza, na entrada a Galiza, pois había ali un homiño no alto da montaña, agardando pola xente que subía para falar. Nós non sabíamos quen era, non levaba atuendos de crego, mesmo parecía un home que estaba por ali pola aldea, como calquera outra persoa que pasar uns peregrinos párase a falar con eles porque ten ganas nas pequenas aldeas, pois sabedes que non pasa moita xente Yeah. normalmente, cando pasa alguén é un espectáculo, non? Entón, pouco despois se nos informou efectivamente que era Elías Baliña, eh, que estaba facendo un proxecto no que precisaba obreiros, precisaba xente que o apoyaran. E entón, bueno, foi un contacto moi grato, moi bon, agasallounos con unha sopa quente, un caldo de verduras, un caldo verde, sempre boa cousa para os peregrinos, ademais con pouco diñeiro que éramos nós estudantes, deunos viño, deunos algunha coisa de sobremesa tamén. Nun principio, aquelo foi un encontro e non tiña máis trayectoria. O que pasa é que Elías Baliña, en vista de que Antón, eu, parecía máis interesado que os demais en todo o que contaba, pois pouco despois contactou conmigo e me dixo que quería que o axudara e que colaborara con el neste proxecto de restauración, de renacemento do Xacobeo que ele estaba programando. De feito, o ano 84 levaban moi pouco tempo postas as setas amarelas, porque comezaron a poñerse no ano 82. O sea, que prácticamente estábamos estreando as setas do camiño francés que se foi pintando por tramos, o propio Elías Baliña estivo no comezo, pero tamén outros colaboradores del foron pintando o camiño nos distintos tramos. Tamén estaba daquela comezando a buscar algúns aloxamentos para peregrinos, xente que puidera aloxalos nas escolas no verán, casas parroquiais, os concellos algún edificio que tiveran, etcétera, etcétera, non? Porque non había albergues como os entendemos hoxe, non? Había que buscarse a vida, cada día ao chegar a fin de xornada había que buscarse a vida.
E daquela, pois, comezou esta longa historia que me trouxe ata hoxe, despois de xa tantos anos, máis de 30 anos, de enamoramento, porque realmente foi un namoramento co Camiño de Santiago. Fundouse logo a Asociación de Amigos do Camiño de Santiago, da provincia da Coruña, sempre con Elías Baliña detrás. Participei con el no congreso de Jaca, no ano 87, despois tamén esta asociación pois comezou a recuperar outros itinerarios históricos, entre eles o Camiño Portugués na Galiza, no primeiro momento, logo o Camiño a Fisterra-Muxía, prolongación do Camiño Francés. Pero claro, Elías Baliña, como sabedes, pois faleceu, morreu no ano 89, no inverno do ano 89, e deixou aquel proxecto que estaba traballando arreo nel, a medio ver a tida, non chegou a ver o éxito do seu proxecto. El estaba convencido de que sí, e algúns pois seguimos un pouco teimando en proseguir este traballo que iniciou Baliña. En canto a Ansedes, o meu ben querido amigo de Mondoñedo, nós coincidimos nunhas das xornadas que se facían por parte da Deputación Provincial de Lugo para promocionar o Camiño de Santiago. Creo que foi a segunda ou a terceira. A primeira foi con Elías Baliña no ano 86, creo que foi a segunda. Fixemos moi boas migas, amizade, e decidimos os dous continuar camiñando, porque daquela se facía o Camiño de Norte pola provincia de Lugo, e decidimos no límite, que se remataban as xornadas no límite da provincia de Lugo, seguir camiñando nós ata Compostela, que foi unha aventura, porque o Camiño Norte daquela non estaba sinalizado, había que ir polas estradas ou buscar o camiño polo montes, e que estaba aberto preguntando a xente. Luís namorouse do Mosteiro de Sobrado naquel entón, dende aquela repetiu moitas veces de voltar ali coa familia, a espiritualidade de Sobrado. Para min tamén foi un lugar importante. De feito, ali se fundou a Asociación Galega de Amigos do Camiño de Santiago, a evolución natural da Asociación de Amigos do Camiño da provincia da Coruña, e na Asociación Galega de Amigos do Camiño de Santiago, segundo ano de funcionamento, fin a José Antonio de la Riera. Hoxe en día un puntal tamén do Camiño de Santiago, naquel entón un entusiasta por recuperar o Camiño Portugués. El e o grupo de Vigo, de Pontevedra, que comezaron a traballar, ademais, unha metodoloxía moi boa, eu diría que unha metodoloxía moderna, rigurosa, científica, para facer unha recuperación dun camiño histórico. Embarcounos na Asociación Galega de Amigos do Camiño de Santiago en recuperar o Camiño Portugués en Galicia, e todo isto antes de que a Administración amosara o máis mínimo interese polo Camiño de Santiago. O sea, eran os tempos dos pioneiros. Esta foi a amizade con estas dúas persoas coa que manteño unha grandísima relación de amizade por riba de todo, pero tamén colaborando no camiño, porque hoxe en día hai outros problemas distintos e seguimos metidos en moitos proxectos. Falando mesmo disso, eu não sabia, e por isso não lhe mandei essa pergunta, mas eu felizmente vou ter também a oportunidade de falar com o Della Riera, com o José Della Riera, miércoles, no próximo. Ele me foi comentando algumas coisas sobre o currículo jacobeu dele, e eu fiquei principalmente pensando nesta parte em que ele me fala que vocês os dois estiveram incorporados nas escolas velhas de Corcobión. Como foi isso? Sí, cando foi o desastre do petroleiro, do Prestige, cando botou a María Preta a contaminación da auga, se fixeron tantos grupos de traballo, a María Branca para limpar as costas da Galiza e tal. Entón, houbo diñeiro público para desenvolver proxectos que tiveran que ver co medio ambiente, coa recuperación económica das comarcas das áreas máis afectadas pola Marea Negra. Todos os concellos da Costa da Morte, na Galiza, pois entraron neste programa, non? E o Concello de Corcubión pensou, nun primeiro intre, pois unhas escolas vellas que había ali, que xa estaban abandonadas, as escolas de San Roque,
pois facer un centro social para os veciños, pero todos sabemos que estes centros sociais, bueno, que ás veces non teñen moito uso porque hai Sim. pouca poboación, porque é un local illado e ás veces pois, se gasta moito diñeiro en recuperar un edificio e logo úsase pois 4, 5 ou 6 días ao ano, non? Entón, enterámonos e propuxemos ao Concello que por que non se facía o centro social, por suposto, que había un local ali para que se xuntaran os veciños cando queran, pero ao mesmo tempo que teñamos que ser prácticos e traer a xente a prolongación a Fisterra Muxía e contar cun albergue de peregrinos, non? Que mellor maneira para, ademais, esa onda de solidaridade que hubo en todo o mundo con Galicia a raíz desta marea negra, de facer un albergue de donativo, xestionado por unha asociación, que as persoas que viñeran a facer o camiño pois foran ali aloxadas, non? Entón, asinouse un acordo coa Asociación de Amigos do Camiño de Galicia, influiu bastante pois tamén que eu estivera en Corcubión e coñecera os alcalde, o alcalde, e sobre todo que soupéramos deste proxecto, non? Aí está o albergue que sigue funcionando, moi ben valorado polos peregrinos que se aloxan ali e se sigue mantendo ademais o mesmo espírito que se lle aportou dende o inicio, non? Un albergue donativo, de poucas prazas, no que se practica a hospitalidade tradicional cos peregrinos ali e ademais algo fácil de facer porque ali non hai nada, está completamente illado no medio dun outeiro que non hai nin casas, nin bares, nin nada. Fantástico, fantástico. Olha, como pioneiro do caminho, e tendo estado muito ao lado de Elias Balinha, como foi estar aí pintando as flechas amarelas com ele? Bueno, como xa te comentei, as experiencias dos pioneiros sempre son as máis gratas, non? Cando alguén está namorado, pois os días máis felices son os primeiros sempre, non? Cando se ten unha namorada ou un namorado. Sim, Cando se proba por vez primeira un prato, un produto que non se coñecía, é a mellor experiencia, a primeira vez, sempre. Aquelo foi unha primeira vez tamén, foi a primeira vez de entrar en contacto co camiño, pintar as setas era o símbolo ou acción máis digamos, decisiva daquel proxecto, non? Porque o primeiro que había que facer para que viñeran os peregrinos era sinalizar os antigos camiños, non? Entón, eu lembro, tampouco pintei demasiadas setas con Elías Baliña, un par de veces pola provincia de Lugo, logo pintamos, eso sí, en grupos que fixemos de traballo, moitos outros camiños, aparte do camiño, repintamos o camiño francés e sinalizamos outros moitos itinerarios históricos, dende a Asociación Galega de Amigos do Camiño de Santiago, xa comprometéndonos a seguir facendo aquel traballo. Pero sí lembro aqueles días co vello de Elías Baliña, que era unha tartana, é un coche moi bello, e ali Elías era un pouco sempre, digamos, como diría eu, caótico, un pouco organizado, sempre con roupas bellas, non pensaba nunca en si mesmo, sempre andaba cos seus obxectivos de conseguir as cousas, de poñer en marcha o camiño, el non se arranxaba, non se vestía daquela maneira un pouco decente, sempre con presa, sempre o coche coa pintura, os botes ali metidos na parte de atrás do coche, ás veces se caía a pintura. Bueno, era un pouco todo precipitado, era un home que era todo entusiasmo e dende logo faltaba un pouco de organización. Por eso el mesmo sabía que necesitaba colaboradores, non? Porque nun principio, bueno, pues, coa familia, coa axuda do seu sobrinho, facía as primeiras pintadas, logo con outros colaboradores que tiña polo camiño francés adiante, e eu fun, como che comento, pois un par de veces con el a pintar as setas, bueno, estábamos preparando a grande invasión, como dicía el, non? E porquê setas amarelas e não azuis, ou verdes, ou vermelhas? Bueno, aí hai unha lenda xa, non sei, a verdade é que de tanto repetila xa estou chegando a pensar que é unha lenda, que xa non é real. Pero o das setas amarelas foi por dous motivos. En primeiro lugar, porque sempre se considerou que tiña que ser unha cor
que se vira facilmente en contraste co que hai no medio do campo e sobre todo do monte, non? Entón, as cores dominantes no campo pois poden ser sobre todo a pedra, as calizas, o gris do granito, o verde, sobre todo da vegetación, que é moi intenso e acaba cubrindo moitas veces os camiños. Entón, precisábase algo que se vira claramente. Pensando en que as cores poderían ser claras para que resaltaran, deu a casualidade de que houbo naqueles días unha obra na antiga Nacional 6, a estrada que vai dende Madrid a Coruña, e entón os obreiros que estaban pintando as zonas alternativas de obras que se pintan sempre en amarelo, como sabedes, pois sobroulles pintura, e Elías, que era o cura que andaba movéndose por ali pola zona, viu que estaban recollendo e que tiñan ali a pintura, e lles dixo, mira, que ides facer con esa pintura que vos sobrou? No, bueno, esta nada, pois a levamos ao almacén ou a tiramos, porque xa, bueno, xa usamos, xa si non se vai secar. E dixo, por que non me a dades a min? Porque a min me meña moi ben para unha cousa que estou facendo e tal. E entón, segundo parece, pois a partir de ter esa cantidade de pintura amarela, xa tivo claro que a pintura amarela tiña que ser o referente, non? A cor do Camiño de Santiago. Fantástico. Antón, estamos num momento complicado das nossas vidas, no meio da pandemia, mas também antes, já para o caminho, já num momento complicado, onde há muitos temas que são difíceis de entender ou de explicar. Neste momento, qual é o seu desejo para o futuro do caminho? Esa é unha boa pregunta. Hai moitos debates todos os días en internet, na prensa, entre as asociacións de amigos do camiño, as administracións públicas. Eu, sinceramente, coñecido o mundo, despois de tantos anos, o mundo do Camiño de Santiago, témome que non vai haber grandes mudanzas. Hai dúas liñas hoxe en día argumentales. Unha sería que temos que facer algo, temos que cambiar a deriva do camiño, porque xa non somente polo efecto do COVID, da pandemia, senón tamén porque o propio camiño estaba comezando a entrar en nunha certa crise de valores, ou na súa propia dinámica histórica estaba habendo un antes e un despois dende o comenzo deste novo milenio, non? Sobre todo polo seu aproveitamento turístico cada vez máis intensivo, que estaba deturpando e desfigurando un pouco, terxiversando o sentido tradicional da peregrinación. Logo están os que o que queren é recuperar o tempo perdido e volver un pouco que había, volver ás andadas, diríamos. Ou sexa, camiño máis promocionado posible, masificado, reactivación económica, que veña todo o mundo, se non collen no camiño francés, pois que vayan ao camiño portugués, se non collen tampouco no camiño portugués, pois que vayan a outros, e así ata que se queime o camiño, ou se devalúe a marca. Cousa que non tardará moito en acontecer se seguimos polos mesmos vieiros que estábamos, non? De feito, hai moita xente, por unha banda, tanto en España como en Portugal, Francia e outros países, que cada vez están multiplicando máis os camiños de Santiago. Todos son camiños de Santiago, enlace por aquí, enlace por alá, camiño esquecido, camiño primitivo, camiño ancestral, que acaban de poñer agora outro, nomes que xa son marcas comerciais máis que realidades históricas, non? Todo vale para justificados, unha multiplicación, todo é Camiño de Santiago hoxe en día, non? Estamos perdendo o fío do que era o camiño no inicio, que era recuperar os camiños históricos principais. Entón, eso por unha parte. Por outra estaría a necesidade imperiosa de que teñamos unha visión do camiño en relación tamén co cambio climático e coa nova maneira de contemplar as viaxes. O camiño vai se ver favorecido, evidentemente, porque é unha maneira de viaxar bastante sostible, ecolóxica,
no medio do campo, da natureza, do monte. Hai camiños que pasan tamén por tramos moi urbanizados, pero ao fin e ao cabo é unha maneira de viaxar respetuosa co medio, que non a pegada de carbono é escasa, e a maneira de interrelacionarse cos recursos é respetuosa. Entón, vai haber posiblemente un efecto chamada cando pase a pandemia e o Camiño de Santiago vai sair reforzado. Entón, temos que xestionar esa moita xente que vai querer facer o camiño, posiblemente xente que nunca pensou en facer o camiño, pero que agora vai vir, e ofrecerlle un camiño vinculado coa tradición e non un produto turístico, porque se ofrecemos un produto turístico para sendeiristas, para pasalo ben, para facer deporte, para todo isto, pois hai moita competencia, moita concorrencia noutros itinerarios, noutros países. Estou pensando, sen ir máis lonxe, pois na Vía Francígena en Italia, non? Itinerario de longo percorrido, fermosísimo, dende o punto de vista paisaxístico, posiblemente moito máis bonito, agradable, que calquera dos camiños de Santiago da península. Entón, se imos por aí, non imos poder competir con novas propostas que xurdan en distintos países de Europa ou do mundo. Temos que apostar polos valores tradicionais do Camiño de Santiago, que son, evidentemente, a espiritualidade, que é un camiño, unha ruta sagrada que vai a un santuario, a unha meta. Non estou falando de catolicismo, nin siquiera de cristianismo, estou falando de unha ruta aberta a todos, pero dominada por esa idea da espiritualidade e tamén do coñecemento das persoas, da reflexión, introspección, a apertura aos demais, certa austeridade na maneira de facer a ruta, esforzo, o que son os valores do camiño. Fantástico, fantástico. Olha uma coisa, vamos entrar agora num aspecto um pouco histórico do caminho. Se tivesses a oportunidade de falar, de jantar, de cenar, de estar e entrevistar, falar com uma personagem histórica do caminho, com quem o farias? Eu é fácil, porque Elias Balinha, pero tu conheceste-lo, então. Se imos para a antigüidade Sim. da historia do camiño previa a peregrinación, o primeiro co que me gustaría falar é co Santiago Apóstolo. Sobre todo para saber se realmente está en Compostela ou non. Ou perdido por algún lugar de Xerusalén ou de Terra Santa, que é o máis posible, non? Sí. Esa sería a primeira persoa coa que me gustaría falar. E tamén, que lle parece todo o que pasou coa súa tumba e a súa peregrinación, que chegou a ser máis famosa que a do propio San Pedro. E, por suposto, que a do seu irmán San Xoán, que non xerou ningún tipo de peregrinación, non? Entón, sería curioso, non, saber realmente, como curiosidade histórica, non? Sí. Cando se pregunta a un historiador ou a unha persoa que lle guste a historia, que fale dunha época para coñecer a unha persoaxe pois, que lle fascine, que lle cause un interese especial, moita xente fala pois, da época de Cristo ou de grandes homes da historia ou mulleres da historia, eu que sei, pois, unha revolución, coñecer a Napoleón, meterse na cabeza de Lenin nos primeiros tempos da Revolución Rusa, ou o descubrimento de América, pero a min gustaríame máis, porque a historia non é só de grandes figuras, senón a historia tamén das xentes sinxelas que viviron en cada época. A mí gustaríame vivir a experiencia do camiño medieval, por exemplo, no século XII, que era a época da furia, das reliquias e do camiño, a época dourada das peregrinacións. Gustaríame vivir nun destes pequenas vilas polas que pasaban os peregrinos, pois eu que sei, Castrojeriz ou algunha vila destas que tiñan unha forte impronta de acollida de peregrinos, para ver como se vivía daquela peregrinación, non? Todos eses tópicos que hoxe en día os historiadores manexamos, pois son reais, non? E tamén un dato moi interesante, saber se realmente eran tantos como se pensa,
os que viñan a Compostela na Idade Media, porque sabes que hoxe en día está en entredito, se está cuestionando moito isto das peregrinacións masivas na Idade Media, non? E se pensa que realmente non foron tantos como pensamos, non? Como creemos. Dábase por certa unha cifra incluso de 500.000 de peregrinos ao ano nestas épocas medievais, en certos momentos, non? Bueno, sabemos polos anos santos da Baixa Idade Media, que cando empezan a funcionar realmente os anos santos en Compostela, a partir do século XV, que non eran tantos os lobos que viñan a Santiago. Sí, había un incremento, pero non de ninguna maneira estamos falando de 500.000 que ademais non habría maneira humana de metelos ao longo dun ano nunha cidade moi pequena, con unha capacidade de acollida moi limitada, non? E nos camiños o mesmo. Entón, o pobo chao, un artesán ou un campesiño que estivera por ali penando naqueles tempos, e un pouco ollando o que pasaba por ali. Espetacular, espetacular. Pois, falando no século XII, eu também gostava muito de falar com Diego de Alminas, não? Também era um som que eu gostava de falar, nomeadamente por causa do Pio Latrocínio. Qual foi a importância deste acto, vou-lhe chamar assim, deste acto que se chama, que damos o nome de Pio Latrocínio? Eu penso que a importancia foi máis a posteriori que no mesmo momento en que aconteceron os feitos, non? Precisamente estes días estou traballando nun libro sobre o camiño a Lepuy. Estive lendo un libro moi divertido sobre o tráfico de reliquias na Idade Media. Entón, isto era algo completamente normal. Tanto as falsificacións, evidentemente, pois se xuntamos todos os osos dos santos, todas as reliquias de Cristo, todas as madeiras da Santa Cruz, pois teríamos unhas cantidades inmensas, non? Aparte de que a maioría das reliquias chegaron a Europa nun momento moi serodio, moito despois dos feitos da vida de Cristo e dos apóstolos. Entón, santos posteriores, mártires, etcétera, o movimento de reliquias dun lado para outro é algo normal. Se aplicamos a mentalidade actual aos procesos históricos doutro momento, doutros períodos da nosa historia, non imos nunca acertar, non? Entón, o Pio Latrocinio, eu penso que está hoxe en día historiográficamente pois tratado baixo prismas nacionalistas, con criterios actuais, criterios románticos, como unha afrenta, como algo negativo, a todas luces negativo, un roubo feito a Portugal, en fin, todo este tipo de ideas que non se poden aplicar àquela época, porque en Francia, por exemplo, o que estaba comentando antes, o famoso santuario de Conques, Santa Fe de Conques, Sainte-Foy, era un mosteiro que non tiña reliquias e un monxe foi enviado a Gen, onde estaban as reliquias da santa, para que as roubara. As roubou, as levou a Conques e ali comezou a medrar, claro. Pensando con mentalidade actual, dicimos, os de Agen que fixeron? Non contraatacaron, non foron ali a exixir, que me quitades as reliquias. Pois non, porque naquel tempo non se funcionaba así. Bueno, pois están noutro sitio, non pasa nada. O mesmo pasou coas de San Lázaro. Estaban en Marsella e se levan a Autun. O mesmo pasou coas de a Madelena, perdón, as de San Lázaro non estaban en Marsella. As que estaban en Marsella eran as da Madelena. A Madalena, que a lenda di que desembarcou no sur de Francia e tal. E as levan a Beselé. Isto era algo corrente. Sabedes que 2 ou 3 anos despois do Pio Latrocinio de Selmírez en Braga, Mauricio Budino vai a Xerusalén e para amolar a Selmírez se trae o suposto cráneo de Santiago de Xerusalén. Entón había 2 corpos, o corpo de Santiago completo en Santiago e o cráneo que tiña este Mauricio Budino que era supostamente de Santiago tamén. Logo Selmírez manobra e acabase facendo con este cráneo tamén, que resulta que logo atribúen a Santiago Menor. Temos o cráneo de Santiago Menor. Bueno, isto das reliquias era un auténtico
Cambalache, de feito, como comentei en algunha ocasión, pois, bueno, ter o corpo de Santiago completo, as reliquias, evidentemente, prestixian máis o santuario, as de, bueno, Susana, Cucufate, Froitoso, Silvestre, pero o corpo completo de Santiago era de por sí Lo más importante. un feito exponencialmente importante, non? Un corpo santo dun apóstolo dos poucos que estaban no santuario, non? Agora Eh, deixaste-me a pensar. Manobra política. Sim, Diríamos que Selmírez era un era un político, político. máis que Sim. un bispo, como entendemos hoxe en día, un pastor. Entón era un político que estaba tentando engrandecer ao máximo a súa sede. Braga tiña aí cravada unha espiña porque Braga era a sede metropolitana. Sim. Santiago era a sufragar el tempo ata que consigue a metropolitana tamén, non? Trasladada de Mérida. Entón estaba manobrando pois, para que a súa sede fora do máximo prestixio e non tivera máis concorrencia no mundo cristián que non fora Roma. Não, agora deixa-me a pensar. Vamos falar. Isto também não estava, não lhe mandei. Vamos a falar de uma. Em lendas. Estamos a entrar na parte das lendas. Imagino. E vamos falar porque você falou em França. E eu lembrei-me de uma história. Vamos falar. Ok, conhece Barcelos. Sí, por suposto. A história do Galo de Barcelos. Sí, A história de Santo Domingo da Calçada. efectivamente. Segundo um historiador em Barcelos me contou, isto foi-me contado em Barcelos, numa altura em que eu estava-me a preparar para fazer o meu caminho, já era apaixonado pela história e quando decidi fazer o caminho, foi procurar coisas sobre a história. E segundo esse historiador, também há uma história muito parecida a estas duas em França. Sí. Creio que Leão, creio que Leão, não tenho certeza onde. Mas porque é que o que eu acho mais extraordinário nisto é que aparecem, em França não sei, mas que pelo menos em Portugal e em Espanha aparecem esta mesma história com muitas com coisas muito iguais, muito parecidas, uh, ligadas ao caminho de Santiago, em dois caminhos diferentes, em dois povos diferentes e ligadas ao caminho de Santiago. Porquê? Bueno, este tema do milagre, porque este é un milagre, Sim. dos máis coñecidos de Santiago, está bastante estudado xa, en moitos congresos ten tratado o tema porque as localizacións deste milagre son múltiples. A parte Santo Domingo da Calzada e Barcelos aparece localizada en Suiza, en Alemanha, en Francia, en varios lugares. E logo as representacións do milagre son moitísimas. Hai unha concentración moi grande de representacións deste milagre, por exemplo, no norte de Italia. Aparece en moitos lugares, en frescos medievais, representacións de todo tipo. Non? Por que a difusión? Pois a difusión polos camiños de Santiago é lóxico, porque era a canle pola que se transmitían do mesmo xeito que os cantares de xesta, por os trovadores, os sograres, todo o ciclo de Roldán se moveu polos camiños de Santiago e os milagres o mesmo, se ian contando. Naquel tempo eran a publicidade dos santuarios, non? Do mesmo xeito que hoxe as administracións fan publicidade, pois ven o camiño porque vas a topar isto e outro, daquela a mellor publicitario era que houbera milagres, porque se había milagres había posibilidade de sanar. Se se pode sanar, hai que ir aos santuarios, non? Entón, os libros de milagres para os grandes santuarios. De feito, un grande santuario que non tivera un libro de milagres, ou seja, un compendio de grandes milagres, pois estaba perdido. Non? O Códice Calistino, o libro segundo, é o compendio dos principais milagres de Santiago. Non? Entón, este milagre é un milagre interesante porque trata temas, digamos, clásicos dos vicios e das virtudes, dos castigos dos inocentes, do galo. Eu teño un libriño que comprei nun mercado de vello moito interesante en portugués, comprei no en Lisboa hai moitos anos, que fai unha relación deste milagre de Barcelos
con historias e lendas exipcias e indias, ou seña, historias moi antigas, incluso vinculadas coa ave fénix, cando a galiña ou o galo resucita e canta, pero no caso sería unha difusión posiblemente que se vehiculou, que se trasladou polos camiños de Santiago, e ademais algo moi importante tamén, e é que as confrarías de Santiago, que fundaban os peregrinos ao retornarse ás súas cidades, ás súas parroquias, moitas delas facían representacións sacras. Isto coñécese que un dos temas representados no século XIV, no século XV, hai constancia que se representaba, era o milagro do enforcado e do galo resucitado, non? Do peregrino injustamente condenado. Entón, a representación deste milagre facíase, e claro, desta maneira divulgábase, e logo se focalizaba en moitos lugares a posible ambientación do milagre, o que non sabemos é realmente cal foi o punto no que tivo orixe. Eso non o sabemos a día de hoxe. Fantástico, fantástico. Ainda na mesma tese de hipóteses, isto, eu estou a conversar consigo porque só é lido isto num lugar, só é lido isto num lugar. E o que leio principalmente de Espanha vem contradizer o que eu li. Eu li uma certa altura, pelo menos uma parte desta história, não, ou seja, não faz sentido em relação ao que dizem em Espanha. E melhor que ninguém para você de que me contar sobre isso. Você sabe quem foi São Pedro de Ratos? Algo lín, pero non teño un coñecemento moi profundo. São Pedro de Ratos foi o primeiro bispo de Braga. Pronto, isto eu li num livro escrito em 84 ou 86 pelos arcebispos de Braga. Isto foi o que eu li. E nesse livro basicamente trata um bocado da história de Santiago e da história da relação de Santiago com Portugal. E até fala que Santiago, um dos primeiros sítios, quando vem evangelizar o fim do mundo, que poderá ter passado aqui por Braga. Tendo deixado aqui um dos seus discípulos, que na altura viria a ser São Pedro de Ratos, isto é o que diz o livro, e tendo-lhe mandado erguer uma igreja para espalhar o cristianismo, para falar a palavra de Deus. E essa igreja, segundo o que diz no livro, foi construída no topo ou por em cima de um antigo templo dedicado à deusa romana Isis, ou Iris, agora não... pronto. Uma coisa é certa, e esta parte que eu vou dizer é comprovada. A Catedral de Braga, a sede de Braga, hoje em dia está construída sobre um antigo templo romano dedicada à deusa Isis. Pronto. Isto para dizer que na história de São Pedro de Ratos, vamos falar em São Pedro de Ratos. São Pedro de Ratos é uma cidade, é uma freguesia onde passa o caminho português. E tem também um albergue muito antigo denotativo. São Pedro de Ratos, pronto, foi o primeiro bispo de Braga, na altura foi perseguido e foi morto. Foi decapitado, como Santiago. E sabe como é que foi descoberto o corpo dele? O antigo, um pescador, na Póvoa de Varzim, todos os dias se levantava cedo, às 5 da manhã ou às 6 da manhã, para ir pescar. E sempre que saía de casa, mirava para o topo do monte, onde via todos os dias, sobre o mesmo sítio, uma luz brilhante. E todos os dias via a luz. E depois nada, foi ver o que é que se passava na luz e encontrou o corpo de São Pedro de Ratos. Isto é tudo lenda. O que faz aqui um pouco de equivalência
a historia de Santiago, non? Por suposto, pero é que o proceso de cristianización en toda Europa foi semellante, con feitos milagreiros, as estrelas, as luces, que amosan o lugar onde se atopan uns corpos, unhas reliquias, ou unha imaxe perdida no fondo dun río, unha beira do mar, que uns animais quedan separados ali e non se queren mover ata que alguén pescuda e aparece. Bueno, estos son relatos comuns a todo o mundo. No tocante ao asunto dos supostos bispos que o propio Santiago, cando veu predicar a Hispania, foi nomeando, pois non hai prácticamente unha sede no norte de España que non diga nas súas historias que non foi fundada por Santiago. Non? Isto é unha maneira de darlle unha antigüedade ás sedes, de prestixialas, pero como sabemos o proceso de cristianización foi bastante máis tardío. Sí. En moitos lugares non podemos falar de sedes funcionando como as entendemos hoxe en día, pois ata o século cuarto ou quinto, cando o parroquial suevo define xa que existen unhas parroquias e uns bispos, os cita, reunidos, etc. Entón, as lendas, que non deixan de ser unha especie de contos, cunha base real, por suposto, tradicional, pero era unha maneira de explicar os feitos e de justificar as realidades e, sobre todo, o proceso de cristianizar, por suposto, tamén Santiago está posiblemente a catedral levantada sobre un lugar pagán, como mínimo un asentamento pagán que había no Monte Libredón, un cemiterio, unha serie de enterramentos. Entón, isto pasa en todos os lugares. O Pedrón de Padrón era unha ara romana dedicada a Neptuno, e se convirte nunha peza da lenda xacobea, e centos de elementos precristiáns foron integrados desta maneira, foran cultos, as árbores, os montes, as augas, as pedras, etc., pois metendo polo medio santos. Canto máis grande era o culto, máis grande era o santo que se metía. Se o culto era moi moi difícil de erradicar, pois había que meter a Cristo, a Virxe ou os apóstolos. Se era un culto menor, pois se metía un santiño máis de segunda división, non? Pero sempre coa mesma intención de integrar eses cultos na nova religión que se estaba impoñendo naquel tempo, non? Venga, fantástico. Antón, fala-nos un pouco do seu livro, Camiño de Santiago en tu mochila. Bueno, as guías foron unha tentativa de seguir o Ronsel marcado por Elías Baliña, non? Cando Elías Baliña sacou a primeira guía práctica do Camiño de Santiago, naquel entón os amigos de Estella que colaboraban con Baliña fixeron unha do Camiño francés e logo Baliña fixo outra moito máis detallada, incluso cunha visión arqueolóxica, non? Do camiño histórico perdido, que algún día haberá que recuperar, marcado dunha cor, e o camiño posible que se podía facer naquel tempo marcado noutra cor, non? Entón, eu considerei que había que seguir a trayectoria de Elías Baliña, porque nos anos finais dos anos 80, anos 90, algunhas editoriais comezaron a sacar as guías, sobre todo a editorial País Aguilar, pero se cadra cun espírito que non encaixaba tanto co de Baliña e da recuperación do Camiño de Santiago para peregrinos tradicionais, non? Entón, no ano 2004 tiven a fortuna de que a editorial Anaya pois, aceptara o proxecto de facer unha serie de guías do Camiño de Santiago, en primeiro lugar o Camiño francés, con dous tipos de guías, unha máis detallada, tamén con información histórica, artística, e outra máis práctica, máis de peto para levar na mochila, que é esta da que me estabas falando, máis lixeira tamén. E dende entón, pois, xa sacamos 4 títulos, e ademais con unha actualización continua. A do Camiño francés actualizábase cada ano. Dende o ano 2004 xa saíron, non sei se son 15 edicións, últimamente se actualiza cada 2 anos, e logo saíron tamén as guías do Camiño Norte Primitivo, do Camiño Portugués,
dende Lisboa, e do camiño inglés. En todas elas, incluindo tamén a prolongación a Fisterra Muxía. E agora, precisamente, estou coa quinta guía, que vai ser o camiño de inverno, mal chamado o camiño de inverno, porque non era un camiño que se facía en inverno, eso é un invento actual, dende Ponferrada ata Santiago. Para min foi é un traballo que non, dende o punto de vista económico, non me aportou demasiado, pero dende o punto de vista de satisfacción personal, sí, porque me permitiu facer moitas veces o camiño para as primeiras veces moi devagar, para sacar os datos, coñecer a xente, visitar todos e cada un dos albergues, falar con todo o mundo, medir, etcétera, tirar fotos. E logo, nas seguintes actualizacións, voltar unha e outra vez. Eu viaxo moito, pero sempre polos mesmos lugares, porque non salgo prácticamente do Camiño de Santiago, non? O ano pasado, por exemplo, estiven actualizando a guía do Camiño portugués, dende Lisboa ata Santiago, fixen o camiño en setembro, e este ano pois tentarei actualizar a guía do Camiño francés tamén. Sobre todo unha satisfacción, facer as guías e pensando nos peregrinos que lles poida axudar, aínda que hoxe en día os peregrinos teñen moitísima información de todo tipo, xa non somente esas guías en papel, sino páxinas web, aplicacións, etcétera, etcétera, non? Eu não tenho culpa, você é que me dá as linhas para a nossa conversa. Vamos falar do caminho de inverno. Eu tive a feliz oportunidade do ano passado ter feito e ter caminhado o caminho de inverno. E foi uma enorme surpresa. Eu não estava à espera. Eu sabia que era um caminho pouco conhecido, sabia que era duro, mas não estava à espera do que encontrei. E eu vou ser muito sincero. As paisagens são maravilhosas, o caminho é duro, tem momentos incríveis. Mas o que mais me marcou neste caminho, e que se calhar eu senti também um pouco do mesmo no primitivo, mas neste caminho foi mais forte por estarmos em um tempo no meio de uma pandemia e que eu não senti no caminho português ou na parte do caminho primitivo que faz o enlace com um caminho francês. E neste caminho de inverno eu senti muito. E mais forte aí que foi, e isso que é muito importante para mim, foi sem dúvida o trato, ou seja, o acolhimento por parte das pessoas deste caminho, destas pequenas povoações com 50 ou 60 pessoas, que não há mais. Por exemplo, eu lembro-me da história, que é das coisas. Tenho duas histórias que me passaram neste caminho que para mim são marcantes. Uma não é uma grande história, mas é marcante o que se passou. Depois de Monforte, uns 10 km, não sei que ele é à saída de um bosque, há ali um lugarenho, um lugar pequeno, nem é um pueblo, é um lugarenho com umas 10 casas, mais ou menos, não deve ter mais, e eu estou ali a passar sozinho, os outros dois peregrinos com quem eu passei no caminho primitivo tinham ficado para trás, no caminho de inverno tinham ficado para trás, eu estava sozinho. Cheguei, tem ali uma pequena área de descanso para peregrinos, uma coisa muito simples, e eu sentei-me, e pouco depois, uns 5 minutos depois, aparece uma senhora, uma paisana, uma senhora já com alguma idade, e assim, e pronto, começámos a falar, e assim, sem mais, estivemos 2 horas a falar sobre o caminho, sobre a vida, sobre tudo. Além disso, no dia anterior, fazia muito calor, estavam 42 graus. E eu, depois da prova de Brolhone, eu estava em prova de Brolhone mais ou menos sobre o meio-dia e meia hora, mais ou menos, e parei para beber uma Coca-Cola, comer qualquer coisa e carimbei, fui lá ao ayuntamento e carimbei a credencial e voltei ao caminho. Só que fazia tanto calor, e eu, sem reparar que eu não dei por ela, já tinha feito, não sei, 2 km depois da prova de Brolhone, percebi que tinha perdido a minha garrafa de água.
E então ali sobre a 1 da tarde, debaixo de 42 graus de temperatura, foi muito complicado. E até chegar a Monforte foi super difícil. Faltavam mais ou menos uns 4, 5 km para chegar ao centro de Monforte. E eu lembro, eu estou a passar por um lugar, por uma povoação pequena, por umas, não sei, umas 20, 30 casas, e mesmo no centro, isto sobre a 1 ou 1:30 da tarde, é que não estava ninguém na rua. Ok? Pandemia, calor, não estava ninguém na rua. Quando eu estou a passar pelo centro, e não sei, assim no meio de umas 4 ou 5 casas, no meio até tinha como é que se chama? Uma cruz de pedra, como é que se chama? Um Un pelouro? cruceiro, Um un cruceiro, cruceiro. exatamente, um cruceiro. Ah, e aí, à beira do cruzeiro, cá fora, estava uma senhora, também já com seus 80 anos, ou mais, sozinha, sentada na parte de fora da casa, não estava mais ninguém na rua. Ela estava sozinha e ao lado dela tinha uma garrafa de água. Não me ofereceu aquela porque era dela, mas foi-me buscar uma garrafa inteira, grande, de litro, lá dentro para me dar. E este caminho, tudo bem, é muito bonito, paisagem, mas ficou muito marcado por estes momentos. Porque é que acha que este caminho, e eu acho, e é a minha opinião, eu acho que este caminho no futuro pode ter muito sucesso, porque cada vez mais os peregrinos evitam, e esse também é o meu caso, evitam ir para o caminho português, ou para o caminho francês, ou para o caminho inglês, porque são caminhos mais percorridos e procuram sempre caminhos menos conhecidos e com mais tranquilidade, assim por dizer. Porque é que acha que este caminho tem algo especial, diferente de outros? Sí, a experiencia que me estás a contar é a mesma que eu vivín no camiño interior portugués o ano pasado. Cando rematei o central, fun o interior, a Viseu, dende Coimbra, comecei dende Coimbra xa, pasaron esas mesmas cousas, experiencias que non vivía dende os anos 80 ou principios dos 90, porque claro, os camiños que están xa moi masificados, que há moita xente, o trato cos peregrinos resulta imposible por parte da xente que vive, que mora á beira do camiño, non? Sería esgotador para eles falar con todos e cada un dos Sim, que pasan, non? Que hai de todo, ademais, hai xente boa e hai xente mala tamén entre os peregrinos, non? Entón, sim, pues, sim. esa hospitalidade, ese trato tradicional das persoas sinxelas que viven nas aldeas, que queren falar cos peregrinos, que lle poden dar o que teñen. A min ofreceronme, lembro en Portugal, foi unha experiencia fantástica a que experimentei o pasado ano, no outono, de persoas que ofrecían masás, cruzando o Douro, persoas que me convidaron a entrar nas súas adegas, que me ofreceron viño que facían ali, do Douro, ovos un día para cociñar no albergue, porque non había nada donde mercar, e a xente, bueno, podemos mercar uns ovos, non é necesario, xa poden levar, se son peregrinos. Como se dicía, hai un libro moi bonito dos anos 70 en França, que tiña un título, que era o que dicía a xente antes os peregrinos o pasaren, e dicían, pregade por min en Compostela, douche un pouco de leite, douche un copo de viño, douche auga, e logo dicían, nada, isto é un agasallo, pero pregade por min cando cheguedes a Compostela. Era unha cousa moi bonita, tradicional, non? Que aínda as persoas maiores do camiño a conservan. De feito, como me dicías, o camiño de inverno, eu penso que está chamado a ter un bo suceso no futuro, éxito, porque é un camiño fermosísimo dende o punto de vista da paisaxe, 2 patrimonios mundiais da UNESCO, un que xa está declarado, as médulas, que o camiño pasa mesmo por elas, outro que vai ser declarado en breve, que é a Beleza. Ribeira Sacra, que é a candidatura de España para este ano, para a xuntanza da UNESCO, único, o románico, os viñedos, ti que és portugués, posiblemente viches na Belezar, Ribeira Sacra, Belezar. que é moito parecido ao Douro, non? O cruzar ali Meu Deus. Eu claro, senti-me em casa. claro, os É socalcos, as incrível. terrazas onde se plantan as viñas, as Incrível. adegas,
Todo moi parecido, é unha paisaxe cultural moi parecida ao norte de Portugal, e a Galiza é o mesmo, non? E logo é un camiño natural, porque non hai grandes Não. poboações, a Acho non que ser, mesmo que o maior é Monforte, não? sí, bueno, Lalín, Sim. Monforte, pero logo é unha zona bastante tranquila. A Pobra do Brollón, que estabas a falar, agora acaban de aprobar que se vai facer este ano un albergue de peregrinos, entón pouco a pouco se está xerando tamén unha infraestructura de acollida que é moi necesaria, eso sí, Sim, porque se o número de peregrinos comeza a subir, o sector privado aínda non hai demasiada não, oferta, sim, entón pode ser o mesmo problema do camiño primitivo, non? sim. Nos primeiros anos, que era difícil atopar un lugar para dormir. Pero tiveches moita sorte de facelo agora, porque estás vendo un camiño que está nacendo aínda, no que están pasando 1000 peregrinos ao ano, Sim, aproximadamente. Se os repartimos ao longo do ano, pois non sim. son moitos. Aínda se pode ir sosiño, tranquilo, para quen guste da experiencia de estar só, tranquilo. Camiño do que se vai falar moito nos vindeiros anos. Estou convencido. Ademais, ten ao seu favor outra cousa moi importante, que é un camiño de medio percurso. É un camiño cunha distancia parecida a de Porto a Santiago, Sim, que moita xente non pode facer máis de 10, 2 semanas sim. de camiño, entón precisa deste tipo de camiños de media distancia, si tes máis tempo, pois podes seguir hasta Fisterra, se non, pois quedas, xa ficas en Santiago, pero eses camiños de 10 etapas, 12 etapas, son os que teñen bastante futuro a medio prazo, eu creo. Muito bem, António. Estamos a chegar ao final desta nossa conversa, mas antes uma última pergunta. O que é que você diria a um peregrino que vai fazer o caminho pela primeira vez? Outro día estuve falando cun amigo desto, porque este ano xa levan publicados 3 libros que máis ou menos se titulan Que facer se ti queres ser peregrino por vez primeira? Ou consellos peregrino que fai o camiño por vez primeira. Un deles incluso está en internet, de libre descarga, se pode ler enteiro, e entón, para min é unha sucesión de tópicos de xente que ás veces non fixo tantas veces o camiño, pero xa está dando consellos un tras outro, e ademais demasiados consellos. Eu diría que excesivos consellos, non? E eu creo que todo o contrario. Non hai que dar demasiados consellos. As cousas teñen que xurdir pouco a pouco, porque o propio camiño é a escola, e o propio camiño te vai dicir o que é importante e non é importante. Te vai dicir físicamente o teu corpo cal é a túa resistencia, como vas a superar moitas veces cousas que pensas que non poderías superar, tendinite, as bochas nos pés, deshidratacións, os problemas habituais dos os percebexos, os pinches, etc. Non? Entón, o único importante realmente eu creo que é si pensar antes de sair o calzado e o que se mete na mochila, para logo non ter que botalo, mandalo de novo para casa, non? Pero a partir de aí, eu diría que estamos a matar a aventura se damos demasiados consellos e o peregrino ten que facer unha serie de probas previas a facer o camiño, non. No propio camiño un se vai poñendo, cada un vai descubrindo o seu ritmo, vai descubrindo os símbolos, os signos do camiño, as tradicións, falando cos hospitaleiros, falando con outros peregrinos, no día a día. Certo que ninguén nace aprendido, no camiño hai que ir aprendendo, pero non mata a aventura, porque é unha pena chegar xa sabido a San Jean de Port ou a Lisboa ou a donde se comece o camiño e chegar xa eh, como se un soubera todo, porque ademais eso é imposible, porque cantas máis veces faz o camiño, máis te decatas de que sempre queda moito por aprender e que cousas que pensabas que funcionaban, pois van mudando, vas evolucionando ti mesmo, vas necesitando outras diversas, un inimigo de atiborrar os novos peregrinos de consellos. Tampouco, como din algúns, déixate guiar polo teu curasao, como din algúns, non? Bueno, hai que ter un mínimo de coñecemento, certamente, e ademais, si se lee algo sobre a experiencia,
tamén da historia do camiño, pois un evidentemente vai disfrutar moito máis que alguén que chega ao camiño e non ten lido absolutamente nada e non sabe de que vai todo isto, non? Pero a información no terreo é onde mellor se colleita. Sem dúvida, sem dúvida. Antón, não tenho palavras para o agradecer este momento. Muito, muito obrigado. Quero que saiba que ganhou aqui um amigo mais. E eu, assim que a fronteira abre, mas isto é sério, assim que a fronteira abre, eu vou passar um fim de semana à Galiza e tenho que passar aí para pagar uma cerveja ou o que for preciso. Muito obrigado. Por suposto, todos os amigos do camiño, a xente que vive fondamente o camiño, para min son todos amigos, aínda que non os coñeza persoalmente, e eu teño a miña casa sempre aberta a persoa como a ti, como a você, entón estás convidado a vir aquí cando veñas a Fisterra, eu vivo a 10 km de Fisterra, en Corcubión, máis que unha cervexa tomaremos e falaremos, por suposto. Muchas gracias.